O presidente branquiazul que nos acompaña hoxe aquí no noso plato. Falamos con Antonio Quinteiro. Antonio, benvido, moi boas. Que tal, Silvia? Moi boas. Pois como dicimos, estáse a traballar xa nesa vindeira campaña, nada máis rematar esta temporada, xa hai que poñerse un pouco máis a obra, non? O primeiro paso foi presentar ou anunciar esa renovación de Iago Iglesias e facías, Antonio, un balance do que foi a temporada. É certo que calquera que te puidera escoitar detectaría que foi un balance moi diferente ao que facías finalizando a campaña 15-16, a campaña anterior. Naquel balance estabas moi decepcionado co que fora a temporada, moi decepcionado co tema técnico, co anterior adestrador. Esta vez completamente distinto, de feito, anuncias esa renovación de Iago Iglesias. Por que se comeza por aí, esa confianza en Iago? Bueno, definitivamente que foi unha dinámica totalmente distinta, non? Categoría distinta, proxecto distinto, un proxecto xa máis apegado á posibilidade de ciudade, que, como dixemos ao principio desta temporada, pois nos axustaríamos á posibilidade de ciudade, non? O que poidésemos nos lograr de ciudade para manter o presuposto do clube, non? Bueno, ademais de estar en terceira división, o novo proxecto, xente nova, xente con ilusión, con entusiasmo, con ganas de medrar no fútbol e, sobre todo, no Compostela, non? Atopamos un cuerpo técnico que algúns deles xa tiñan pasado Compostelán, xente que quere medrar como director deportivo, caso de Iago, e, bueno, pois creo que fixemos unha boa aposta, unha boa decisión, e iso tiñamos que renovalo para darlle continuidade, que sempre foi a nosa idea, ter un proxecto de futuro, un proxecto continuo, que se quiso iniciar con Casal de Rei, que despois houve que cambiar pola situación deportiva, houve que cambiar con Freddy, bueno, pois, ca chegada de algunha persona fai 2 temporadas no clube, pois quixéronos convencer de que o Compostela tiña que ir máis arriba e loitar máis arriba, trouxemos a Iñaki Alonso, pois, bueno, xa sabemos como foi a situación da temporada pasada, que non foi o mellor gestor dese grupo, e que nós ademais tardamos en repoñelo, non, en cambialo, e finalmente descendimos, non? Pero bueno, todos os males sean esos, que nos sirva de unha vez para sentar ben as bases no clube, facer o traballo ben feito, traballar con xóvenes e volver a segunda B. Desde logo que se houbéramos quedado en segunda B, a decisión iba a ser a mesma, íbamos a traballar con xente xoven, con presuposto axustado da ciudad, porque hai moitos equipos en segunda B cos cales nos afrontamos que tiñan precisamente eso, presuposto de 300, 350.000, 400.000 euros, e sin embargo íbamos nos a xogar ali e puñenos a bailar, non? Entonces eso pois foi un erro, non? Por parte miña e por parte das decisións que se tomaron dentro do clube nesas 2 temporadas de segunda B, non? E agora o que temos que facer é dar continuidade. Temos un cuerpo técnico xoven, temos un grupo de xogadores xóvenes os cales queremos que continúen. De feito, pois estes días a Manu Castiñeira se está falando con todos eles como responsable da parte deportiva do primeiro equipo, e todos aqueles que estén dispostos a seguir medrando no Compostela seguiremos aquí, desde logo. Asustaremos, como digo, ao presuposto que consideremos que vamos a conseguir, e a continuar. Sobre todo, pues bueno, agora olvidarnos, entre comillas, da primeira plantilla, porque o que ten que ir é medrando con frutos propios, centrarnos na base, que é o que ten que suministrar de xogadores de futuro ao primeiro equipo, non? Eso sempre foi a naturaleza do Compostela así. Eu lembro-me cando era rapaz e cando vin aquí a xogar como juvenil, que os que estaban no primeiro equipo en segunda B naquele momento, pois hoxe son médicos, hoxe son abogados, hoxe son directores de empresa, xente que viña da cercanía de Santiago e que viñan de outras partes de Galicia a facer a súa carreira, a facer os seus estudios aquí. E, bueno, son os que fixeron o Compostela perdurar tantos anos, non? Medrar como afición e medrar como club.
Ben, imos ir un pouco por partes porque apuntaches moitas cuestións diferentes. Empezábamos por, facías ese repaso polos adestradores destas últimas temporadas. Chegamos a Iago Iglesias, xa falabas desa confianza neste corpo técnico moi implicado co compostelanismo. E tamén falabas de un pouco de cambios de obxectivos, porque é certo que esta temporada que acaba de rematar foi unha temporada que se caracterizou, ou así o fixeste saber dende a directiva, por un pouco de ser unha temporada de transición, de asentamento, de volver a comezar un pouco e de asentar uns pilares. Agora sí que xa está desapuntando nesta vindeira campaña un pouco máis alto, non? Polo menos intentar xogar ese playoff de ascenso e chegar nalgún momento á segunda B. Ese é un pouco, podémoslo dicir claramente, que ese vai ser o obxectivo. Bueno, como dixemos ao principio da temporada pasada, este era o ano do futuro do Compostela, non? Para saber cal iba a ser o camiño que tiña que seguir o Compostela. Fixemos un proxecto de acorde ás posibilidades de cidade e ese é o camiño que temos que seguir. Agora, pois, estamos co ano da continuidade, xo empezamos ca renovación do corpo técnico, que é a continuidade do corpo técnico, e nós a continuar co mesmo camiño, non? Desde logo. O objetivo de fase de ascenso, bueno, pois ese objetivo de fase de ascenso xa se tuvo tamén este ano, aínda que non se marcou como objetivo, pero sempre se ten. Sempre se ten, desde logo, porque o Compostela ten que apuntar sempre ao máis alto, non? Que non se marcou como objetivo nin cuerpo técnico nin xogadores, por suposto que non, para non xenerar unha ansiedade e non marcar un objetivo que fose para eles unha presión, non? De feito, cando houve ese momento aí que estábamos, que se ganábamos ese partido, metíamonos xa de cuartos, pois aí foi cando os xogadores xogaron ese partido tan raquítico, non? E, bueno, o que non queremos desde logo é marcar un objetivo desde o inicio da temporada. O Compostela, por naturaleza, sempre ten que estar a loitar os 4 primeiros postos de terceira, desde logo, non? Bueno, o que vamos a traballar é para buscar os elementos, rapaces novos, rapaces con ilusión, rapaces con calidade, que veñan, que queiran medrar con Compostela e que eso nos leve ao playoff, desde logo, porque ademais xa vivimos un playoff fai 3 anos, e a verdade que foi moi grato, foi moi satisfactorio e que ademais tuvo fruto do ascenso en Cieza. Pero foi un pouco unha decepción ese momento no que se estivo a piques de entrar neses 4 primeiros postos, aínda que, como decías, non era o obxectivo de principio da temporada, pero unha vez que se ve que está ao alcance das mans e finalmente se escapa, non sei como viviches ti como presidente ou na directiva, como foi un pouco ese momento? Foi decepción ou como foi? Non, decepción desde logo que non existeu. O que pasa que, bueno, os que estamos aí, ao lado dos xogadores, ao lado do corpo técnico, palpas esa confianza, palpas ese compromiso do grupo, ese benestar que había, que houve durante toda a temporada, porque non ten nada que ver o benestar que houve esta temporada co da temporada pasada, non? Entonces, bueno, pues, cando tes esas sensacións, estás convencido de que se vai a lograr algo máis do objetivo que se marcou desde un principio. Pero finalmente son partidos, son equipos que hai do outro lado do campo e que é un deporte. Entonces, pues, bueno, non pasa nada, non entramos no playoff, pero sirve para madurar. O que temos que ser positivos é saber a trayectoria de algúns dos xogadores xóvenes que estuveron esta temporada aquí, que fixeron unha moi boa temporada, medraron moito, xogadores que xa estaban aquí como Mon, como Lucas, e como moitos outros, como Uve, un rapaz que foi juvenil este ano, o seu último ano de juvenil, que veu a estudiar a Santiago, que mira, un juvenil xogando en terceira división e terminou xogando, pois, fixo na posición do medio do campo, non? Eso é o tipo de rapaces que temos que buscar, non? Facías antes unha apreciación, eu creo que moi importante, que era esa falta de presión que houve este ano de alguma maneira, porque o obxectivo que se fixou dende o club non era chegar a ese playoff, co cal ti ben dicías, os xogadores non tiveron esa presión, pero agora, se vos marcades ese obxectivo para esta temporada que ven,
vai haber máis presión para o corpo técnico, máis presión para os xogadores, máis responsabilidade en xeral. Así que tamén vai ser algo a ter en conta, non? A hora tamén de configurar o equipo, de mentalizar a todo o mundo. Vai ser diferente en algo. Nós non vamos a marcar ese objetivo de principio de temporada, desde logo, esa o sabe o corpo técnico. Cando lle ofrecemos a continuidade, dixemos que o que queríamos era mellorar como grupo, mellorar na parte individual en cada un dos postos e seguir fortalecendo ese potencial que teñen cada un dos xogadores. Ese é o traballo que se lle encomendou o corpo técnico encabezado por Iago. Dicir, mira, Iago, nós o que queremos é isto, seguir medrando como club, seguir medrando con xente nova, e que si vamos para arriba vai a ser polo fruto do traballo teu, o teu corpo técnico e cos rapaces. Eso, desde logo, nós non queremos facer nada forzado. Se chegamos ao playoff, desde logo que será un gran premio para a afición e máis para o club e para o traballo dos xogadores, desde logo. Sabemos que o Compostela debe de estar en esos 4 postos primeiros, e, eso o vai a decir o traballo dos xogadores ao cabo do final da temporada, desde logo. Pero o que sí é que non vamos a facer un esforzo económico para volver a entrar en playoff. O sea, se vai a ser polo traballo dos xogadores e do corpo técnico. E que falabades outro día nesa rolda de prensa onde se anunciaba esa renovación de Iago, de facer unha temporada quizáis de alguna maneira un pouco máis ilusionante. Facía falta un pouco máis para que sexa unha campaña que enganche un pouco máis. Bueno, o que pasa é que xogar o playoff, desde logo, o aficionado sempre ten unha doble motivación dentro desa temporada e de cara á temporada que ven, non? Se xogaches un playoff, pois mira, o aficionado telo con outro ritmo, telo con outra ilusión, é máis fácil de ir medrando no aspecto de aficionados. Pero bueno, sabemos que o Compostela ten un gran potencial, o que temos que seguir traballando non só na parte deportiva, cos éxitos deportivos, sino en cada parte social, que a directiva seguirá traballando para que a cidade se volque sobre o Compostela, non? Pois imos con esa parte social, porque é certo que temporada tras temporada falase moito de atraer o afeccionado ao campo. É verdade que hai uns afeccionados que son fieis, que pase o que pase sempre están aí, incluso hai moitos grupos de afeccionados que viaxan co equipo aos campos onde van, pero sempre hai un pouco ese obxectivo, non, no horizonte, de que siga medrando esa masa social, ese apoio ao Compostela. Non sei que expectativas tes de cara a este novo proxecto. Bueno, nós, como sempre, todos os anos buscamos a mellor proposta para o aficionado, non? Dentro da campaña de abonos, dentro da proposta deportiva, dentro do achegamento ás institucións, aos empresarios, ás diferentes asociacións da cidade. Este ano, pois, desde logo que buscaremos tamén o mismo, non? Cando non resulta unha cousa, temos que cambiar a buscar a ver que alternativa para chegalo. Eu estou convencido, e a directiva sigue estando convencida, de que o que temos que tomar moito, que xo levamos facendo, desde logo, porque Moncho Castro, incansable, cada temporada se pasa nos colexios cos xogadores, co corpo técnico, facendo charlas, facendo visitas aos colexios, que é onde nos queremos traballar, non? No futuro. Os futuros son os que están os cativos agora nos colexios, e, bueno, pois, seguiremos facendo ese gran esforzo, non? Levando abonos, levando entradas, achegando os xogadores aos cativos, e que de aí volva a surxir outra inercia de aficionados, de novos aficionados, porque os antigos do Compostela creo que están distraídos agora, pois non sei, si no baloncesto, si no fútbol sala, e desde logo que o ter outro deporte de élite dentro da cidade, pois eso arrastra un peso importante hacia o Compostela, non? Desde logo. Pero, bueno, nós non vamos a competir co Obradoiro nin co futsal, porque non xogamos nin baloncesto nin fútbol sala, xogamos fútbol, e o que temos que facer é darlle o mellor esforzo a nosa afición, e que siga medrando. Hai algunha cifra en concreto que vos gustaría alcanzar de socios? Non sei se tedes algunha cifra na idea.
Home, cando falamos de cifras de socios, a xente asústase e dice, madre mía, estamos en terceira, sí, estamos en terceira. Cando estuvemos en terceira quixemos estar nos 1.500, anduvemos un pouco arriba dos 1.000. Agora estamos en terceira outra vez. Este ano pasado, pois a verdad, entre que se fixo o proxecto a última hora, entre que a desestabilización que nos dou, sobre todo, a traxedia que tuvemos dentro do club con Antonio Bermúdez, xa non o descenso, porque o descenso pasa a segundo e terceiro plano, non? Pois eso nos deixou un pouco descolocados e non tuvemos capacidade para buscar unha nova campaña, unha nova motivo de cara á temporada de terceira, e todo foi moi apresurado. Este ano pensaremos algo atractivo para ter máis abonos. Claro, eu Compostela, estamos en terceira, pero somos o Compostela, estamos na capital de Galicia. Eu entendo que o Compostela ten que andar nos 1.000 abonados seguro, e nas 1.000 personas no campo mínimo cada partido seguro, porque vamos a outros campos de terceira aquí en Galicia, en poblacións moito máis pequenas, e hai 800, 900 e hasta 1.000. Claro, sumando os que van fieles, que son as peñas e os aficionados que sempre nos acompañan a todos lados, pero vamos a campos de terceira que hai 1.000 personas ali mirando o partido. Unha cuestión importante, e falábamos aquí a semana pasada que nos visitaban dos xogadores desta temporada, David Rey e Mon. Falábamos un pouco da actitude que ve o afeccionado no equipo, porque ao final sempre é tamén un punto importante que pode tirar pola afección, non? Cando un afeccionado ve que o equipo se esforza, que hai actitude, que pois hai querencia polas cores do equipo, pois un anímase un pouco máis a ir ao campo, non? Polo tanto, é moi importante acertar con eses xogadores. Sí, desde logo que os resultados son os que chaman o aficionado. Pero, bueno, o aficionado ten que pensar que o seu club é o Compostela, entón ten que vir apoiar, porque se nós facemos un proxecto de xóvenes pensando en levar a próxima temporada en terceira, pero non estamos apoiados polo aficionado, o xogador no campo tamén se atopa frío. Creo que o esforzo que fai a directiva, máis desde logo as empresas, as institucións e os abonados, que son os que entre todos sumamos ese presuposto para poder facer o proxecto, pois temos que despois vir ao campo, demostralo e apoiar aos xogadores para que eles nos den ese premio. Claro, se poñemos aí os xogadores e os deixamos e marchamos para casa ou marchamos a tomar o café con leite ali en San Lázaro mentre xogan, de pouco nos vai a servir, non? Entón, o que necesita o xogador é o aficionado no campo, o domingo, cada domingo, eso é o que necesita o xogador. É un pouco unha inercia, non? A afección que apoia o xogador, e o xogador vese máis motivado porque ve que a afección está aí, non? É un pouco esa a relación. Imos con temas económicos. A semana pasada nesa roda de prensa tamén se falou deste tema. Foi un presuposto de 300.000 euros. Parece que a cousa ou este ámbito económico foi variando un pouco, xa non tuveches que poñer ou facer aportacións persoais tan grandes como viña sendo habitual en temporadas anteriores. Estás máis satisfeito neste ámbito económico? Sí, bueno, ou hai aínda que buscar moito apoio, non? Non, desde logo que foi totalmente distinto, non? Hubo que facer unha aportación ao principio da temporada, desde logo, porque hai que comprar material, hubo que comprar os packs para a base, porque cada ano hai que renovar, hubo que comprar material, hubo que facer frente a algúns gastos que viñan da temporada pasada, non? Pero, bueno, a partir de eso que se aportou ao principio, a partir de aí, todo foi con esforzo, co logro, coa axuda, coa colaboración e co apoio de aficionados, de empresas, directivos e todo, non? Este ano vamos a partir da base de esa mesma cantidad, de ese mesmo importe, por eso non vai haber variacións en canto a presuposto de clube, de temporada, e logo, bueno, se logramos facer máis, pois entonces en decembro ou xaneiro veremos se é necesario facer algún cambio ou reforzar algún posto ou mellorar en outros aspectos, porque, bueno, penso que o club vai a ter máis necesidades en mellorar en outros aspectos, sobre todo en buscar
agora sí axudas para a base, porque a base non temos patrocinador, levamos 6 anos aquí e nunca topamos un patrocinador, casi todos os clubes a donde vamos teñen patrocinadores na base, levan un sponsor, levan unha equipación, levan algún nome de algunha empresa, non? E creo que temos que dirixirnos máis ao traballo da base. Insisto, este ano vamos a centrarnos en eso, vamos a traballar con Bellido como director deportivo na base, en un cambio de estructura, en un cambio de esquema, de sistema de traballo para a base, porque eso ten que ser o que nos marque o futuro, desde logo. Bueno, que outro día, volvendo ao luns pasado, cando, como dicía, estaban aquí David Rey e Mon, era un xogador que se despide do fútbol, que colga as botas, é un xogador que comeza un pouco a súa carreira, aínda que xa estivo en segunda B co Compostela, que é Mon, e David, precisamente como veterano disto do fútbol, dicía que tiña que haber máis Mon, que tiñan que sair máis xogadores como ele. É un pouco o que nos estás dicindo durante toda a entrevista, non insistindo en que a base vai ser un pilar fundamental, que ides centrar moitos esforzos aí. Desde logo que sí, non só Mons, porque, bueno, Mon é o máis destacado, porque xa o ano pasado, sendo tan novo, estuvo en segunda B, pero temos a Lucas, temos que recordar a Lucas, temos agora a V, temos a Rubén con 21 anos tamén, temos a Tomás, que ojalá que continue con nós, e moitos outros, que son rapaces novos, non? Pero, bueno, da casa, hai dos que estuveron no Compostela, que terminaron como xoveniles no Compostela, pois temos algúns cedidos na temporada, que fixeron pretemporada, e que volverán a facer pretemporada, e que seguramente se sumarán ao proxecto do ano que ven, non? Iso fará a valoración o corpo técnico. O que pasa é que, bueno, terminan xoveniles e non todos están preparados para xogar en terceira, pero seguramente que este ano dos xoveniles do ano pasado ou do ano antepasado vai aparecer algún máis na plantilla, non? Non se ven, non se palpan, o aficionado non o palpa, ve a Mon, ve a Lucas, pero non ve o que estamos traballando. Entonces, bueno, esperemos que todo salga ben e que este ano haxa polo menos un ou dous xogadores máis daqueles que tuveron pasado na base do Compostela reciente, non? Bueno, pois ese é unha asignatura que queda para esta temporada de sacar canteiráns adiante. Volvendo un pouco ao tema económico, porque é certo que houbo varios momentos ao longo destes anos, dende que te fixeches coa presidencia do club, sí que houve momentos de un pouco de baixón ou de decepción, que pensaches, xo tes falado moitas veces, o mellor pois deixar o proxecto porque non atopabades suficiente apoio. Agora, como estabas apuntando, parece que estabades un pouco máis tranquilos coa colaboración económica que pode haber, pero pregúntoche se o club está á venda. Se aparece aquí agora alguén que queira facer unha inversión no club, estarías disposto a negociar? O Compostela é da cidade. Isto é como se preguntas a alguén se pode vender, se lle preguntas ao obispo se pode vender a catedral. O Compostela é da cidade, o Compostela non está en venta, desde logo. O Compostela está aberto a calquera persona que queira vir a facer unha aposta deportiva, unha aposta económica polo Compostela e leválo o máis arriba posible. O Compostela, se estuvera en segunda división, como todos sabemos ou todos entendemos que debe de estar, pois sería un club rentable ben xestionado. Pasa que, bueno, efectivamente, eu solo, ca pouca axuda de cidade que hubo, porque estuvemos en segunda B 3 anos, cos mismos ingresos que logramos este ano pasado en terceira, o sea, con 300.000 euros de ingreso de cidade, estuvemos en segunda B 3 anos. O resto do presuposto tuvo que poñer o presidente. Entonces, eso non é viable, eso non é camiño, definitivamente non é camiño. Eso cansa, e eso, ademais de que cansa, e agota, merma económicamente o presidente, non? Entón, bueno, pois agora temos que buscar a maneira natural, segura para o clube, para que vaya para arriba. E se dentro da cidade, desde logo, o que sería o máis natural, hai algún grupo de empresarios ou de xente que queira vir a botar unha man e a sumarse a este proxecto serio, proxecto de cidade, proxecto con claridade, adiante. E se ven alguén da fora tamén, pois valoraremos esas posibilidades, esa seriedade e aceptaremos a súa participación.
pero non se inventa do clube, o clube non está en venta, o clube é da cidade, a cidade ten que estar tranquila porque o clube non se vai a vender, o que hai que buscar é sempre o mellor para o clube e que medre, desde logo, porque non só eu, moita xente quere que o Compostela este en segunda división, que é o seu sitio, e que veñan a xogar aquí outras cidades de España, porque vai a ser beneficio para Santiago, beneficio para o empresario de Santiago, sobre todo a hostelería e todo eso, é o que queremos volver a vivir e volver a ter. O que pasa que Antonio Quinteiro pois non ten a capacidade económica xa para facer proxectos de que cheguemos a ese momento. Depois de que cheguemos a ese momento, ben xestionado, estando en segunda división, con unha boa xestión, camiña solo en segunda división. Bueno, ou seja que podese buscar algunha inversión, pero ou seja, o club sigue sendo de Santiago, podese vir a axudar, digamos. A axudar están as portas abertas. Non a comprar prazas nin cousas destas raras que poden pasar. Desde logo que sí, houve moitas, sobre todo cando estamos en segunda B, houve moita xente que veu por aquí, fondos de inversión que se lle chaman, pero bueno, que son charlas e conversacións, pero basicamente era aportación de xogadores que che deposito aquí e faite cargo deles. Entonces eso non é nada de garantía para o Compostela, non? O Compostela é cando haxe unha participación de cidade ou de fora da cidade, pois vai a ser algo que vai a estar sustentado, vai a estar interesante para o clube e que sea en futuro, non flaxazos por aí, porque xa en segunda B houve algunha mostra, sobre todo no grupo 1 onde estuvemos nós, e aí están agora en terceira o inversor ou o grupo de inversións, os fondos de inversión desaparecidos e os equipos en grandes problemas económicos, non? E o Compostela non se pode permitir eso de ninguna maneira porque representa a quen representa. Bueno, pero xa para terminar e para aclararnos, estás un pouco máis tranquilo nese aspecto económico, polo que eu dicía antes, que sí que houve momentos no que dixeches claramente que estabas xa un pouco cansado, que non podías estar sustentando sempre o club. Agora estás nun momento de máis tranquilidade, como ves ese futuro? Desde logo que estou moito tranquilo porque pois xa non hai que facer esas aportacións económicas todos os anos, non? Que ademais estaba afectando a miña economía e o patrimonio meu, non? Pero é dos meus fillos. Agora mesmo, pois é normal. En calquera club hai momentos en que o presidente terá que poñer unhas cantidades para anticipar, para arrancar a temporada e para todo eso. Este ano cubreuse o presuposto, ben, e para o ano que ven, pois vamos a traballar sobre todo para conseguir o presuposto, desde logo. Se hai melloras na parte económica, pois entonces intentaremos trasladar esa mellora á parte deportiva, pero insisto, sempre trasladando para a base, e se podemos darlle un plus ao primeiro equipo, desde logo. E claro, hai máis xente implicada no clube, directa e indirectamente, a través da directiva ou xente que colabora co clube, que non está visible, pero que está facendo un gran traballo, unha gran labor, desde logo. E, bueno, pois, agora todos estamos máis implicados, todos estamos máis comprometidos, máis tranquilos. E, bueno, ojalá que veña alguén máis da ciudad a botarnos unha man, que sempre o reclamamos e o extrañamos, non? O clube da cidade, e ojalá que veña xente que nos diga traio esta proposta, veño con un par de amigos, queremos o Compostela e queremos desarrollar este proxecto dentro do clube. Ben sea social, ben sea económico, ben sea deportivo, calquera dos proxectos que poidan presentarnos, pero que veñan co compromiso de facelo, desde logo. Porque, como che din pola mañán o lunes, cando vas na calle, che din Presi, que vai a partido, fixemos o fin de semana, hai que cambiar o entrenador, é que estás facendo as cousas mal. Pero ese despois non o volves a ver hasta dentro de 15 días que o volves a topar na calle, non? Eso, o aficionado ten todo o dereito de opinar e de criticarnos e de todo. O que necesitamos é xente que realmente veña a facer propostas e a desarrollalas, porque a porta está aberta, desde logo. Ben, pois imos rematar. Hai que dicir, por certo, que de cara á vindeira temporada xa nos desfixemos dun gordo, do Fabril, do Deportivo B, que xa non vai estar xa ascendeu, así que
un equipo dos complicados que xa vai estar fora da competición. Antonio, agradecerche que estiveras hoxe aquí con nós falando de todo un pouco, non? De todo o que ten que ver co Compostela. Agardemos que vayan as cousas ben. Moitísimas grazas e seguiremos falando. Graciñas. Gracias a ti, Silvia, por invitar ao programa.